Ola Ponte Caldelas, voltan as taquillas, agora sí que sí, confirmadísimo. Non sei se vichedes nas vosas matrículas que agora xa aparece ali para reservar as taquillas para vindeiro curso 2024-2025. A dirección aínda non pode confirmar que estesen xa dende o principio do curso debido a que aínda hai algunhas taquillas rotas e ten que vir a empresa para arreglarlas. Pero xa está confirmadísimo que para o vindeiro curso xa voltan as taquillas. Por outra parte, quería parabenizar o alumnado de segundo de bacharelato que sacou as mellores notas da BAU na zona de Pontevedra. Nesas case 2 horas e media que durou este correo escolar, sen dúbida algunha hai bastantes cousas que comentar. Primeiro que todo vai haber un intercambio entre familias de Alemaña, é dicir, alumnado do noso centro que vai en primeiro de bacharelato vai ir estudar a Alemaña durante unha semana e alumnado de Alemaña vai vir estudar o noso centro. Por outra parte, hai a intención de facer un simulacro no vindeiro curso. En tema notas, falamos de que máis do 50% do alumnado mellorou neste terceiro trimestre e aprobou todas as asignaturas. Ademais, en bacharelato falamos dun 70% do alumnado que aprobou tamén todas as asignaturas. Tamén destacouse que hai moito alumnado que quere facer formación profesional e destacan a súa imposibilidade de facela debido á carencia de transporte público na nosa vida. Como últimas novidades, falase de que aumentou o absentismo neste curso, de que tamén aumentou as faltas que se dan nas horas da tarde do luns. E por último, os partes totais deste curso foron 148.